Imos saudar agora a Miguel Ángel. Quen é Miguel Ángel? Miguel Ángel Álvarez é o párroco da Fonsagrada que celebrou o pasado 15 de xuño os actos relixiosos na honra de San Bieito de Palermo. Miguel Ángel, por favor, vela aquí ven o cura párroco da Fonsagrada co Santo Negro. Que tal, Miguel Ángel? Boa tarde. Boa tarde, moi ben. Cal é a historia deste Santo Negro? Como chegou este Santo Negro á Fonsagrada? Pois iso xa é moi difícil de saber, porque desde tan lejos en aquel tempo, pero sí que teño moita devoción nesta parroquia de San Pedro de Neiro. San Pedro de Neiro, parroquia da Fonsagrada. A 6 kilómetros da Fonsagrada. Celebrouse o outro día, foi o día aquí, a mediados, non? De xuño. É unha data movible, vai coa Pascua antes do Corpus, entón son uns anos tocantes, outros anos despois. Pero é curioso como se celebra, como celebrades aí, non? Hai misa, hai procesión, pero logo aí estamos vendo ese veciño da Fonsagrada, Chiqui, que está facendo co Santo Negro? Pois ao final da misa, o que se fai aquí e tamén en outros lugares de Galicia, santuarios, é a imposición do santo, que non deixa de ser pois unha oración, diríamos, visual ou plástica, non? De dicir, bueno, pois que o santo interceda por ti, que te acompañe, que te protexa. Pode ser así moi vistoso, pero non deixa de ser pois unha oración. E que se lle pide ao santo? Que é abogoso de que? Bueno, supoño que é abogoso de moitas cousas, tampouco non sei que sea así nada específico, pidindo a saúde, é o que supoño que moita xente pois acude a él. Que nos bote unha man para loitar contra as enfermidades, que nos dé a saúde, e tamén contra os meigallos, meigas fora. Bueno, con eso dos meigallos hai que ter cuidado. Por qué? Porque a veces estas cousas da fe tamén nos poden levar a querer cousas extrañas ou sin sentido, equivocadas, e tampouco non se... Bueno, a liña que separa as creencias desas ideas a veces é moi fina e, bueno, pode nos levar a confusión, a moita xente a confusión. Eu sempre digo que as cousas hai que facelas con sentido común, que non sean absurdas, que, bueno, que teñan xeito, vamos. Sí, porque a Igrexa, isto das meigas, a pesar de que estamos nun país de meigas, como que non acaba de entenderlo, No, o que pasa é que a nos fascínanos tamén o sentido da trascendente, daquilo do que non desconocemos, do que é máis grande que a nos, entón, bueno, mezclamos aí moitas cousas. Pois imos de pedir axuda a nos hoxe tamén ao Santo Negro, a San Benito. San Bieito de Palermo. De Palermo, porque hai o San Benito Abad tamén. Este é o San Bieito de Palermo, Santo Negro, aí na Fonsagrada. Imos de pedir axuda para que nos bote unha man.